Os problemas que está a ocasionar a EDAR dende a súa posta en funcionamento hai un ano non son alleos ao BNG. Núcleos como os Areiros, especialmente afectado, pero tamén o Touro ou a Guiño, conviven a diario cos cheiros e gases que emiten os bombeos desta instalación. A pesar de que a empresa adxudicataria comprometeuse a realizar melloras para minimizar os efectos nocivos, os nacionalistas botan en falla a documentación técnica que detalle que actuacións e cando se van a cometer. O Bloque Nacionalista Galego ten participado de dúas xuntanzas que a Conselleira de Medio Ambiente, directora de Aquaes, director de Augas de Galiza, persoal técnico que traballa na EDAR, onde se nos comentou os problemas que estaban ocasionando eses cheiros e tamén as posíveis solucións que se nos iban a dar para minimizar e solucionar os cheiros que padecen os veciños, nomeadamente de Castiñeiras e Areiros, non? Ben, pois esas actuacións se nos dixeron, deron conta verbalmente de que actuacións se iban a poñer, como mellorar o oxíxeno que hai na tubaxe e tamén a mellora dos sistemas de desodorización dos tanques de tormenta, minimización de ruídos, etc. Non se nos dou un documento, nin se nos facilitou documentación acorde a documentación técnica desas actuacións, nin tampouco se nos facilitou un calendario de actuacións temporal sobre o que traballar, non? Ademais da iniciativa presentada no Concello, os nacionalistas están a apoiar outras medidas emprendidas polo colectivo de afectados, como a manifestación celebrada a pasada semana, cando se cumpriu un ano dende a posta en funcionamento da EDAR. O Bloque Nacionalista Galego de Ribeira, como forza comprometida coa veciñanza que está sufrindo eses cheiros, pois apoiou hai escasamente uns días a primeira manifestación que conmemoraba o triste aniversario que están sufrindo eses cheiros, e como forza comprometida que apoia aos veciños e veciñas de Castiñeiras, presentamos hoxe aquí esta iniciativa para fiscalizar ese traballo, porque non queremos que a situación se demore moito máis alá de 2018 e as actuacións que se poidan levar a cabo antes do 2018 que se leven adiante.